Pois, unha vez máis, estamos por Vigo e o que te encontras pola rúa pois é a xente desencantada, a xente desanimada, e eu que lle quero decir pois que os galegos non podemos caer no desánimo. Non podemos caer no desánimo porque, dende logo, temos que mudar todo isto e a alternativa non é quedar na casa, a alternativa é ir a votar. A abstención o único que fai é axudar a aqueles que xa nos defraudaron, a aqueles que últimamente se está demostrando que hasta nos roubaron. Penso que nós estamos aquí, eu estou aquí para cambiar eso. Eu estou aquí porque creo en Galicia, eu estou aquí porque quero a Galicia e estou aquí porque fundamentalmente eu son galego e quero cambiar isto. Por eso lles pido a xente pois que vote a UPyD, porque é a única alternativa que pode facer frente a esta xente do Parlamento con honradez e transparencia, porque eles non o fan. E estamos farto deles e temos que cambiálo. E a única solución é ir ali a votar. Se nos quedamos na casa, todo seguirá igual. Votemos para cambiar, non para que todo siga igual.